5, 4, 3, 2, 1. ¡Vamos, Castrofol! ¡Vamos, Vila! Ahora sí, tras un primer intento fallido, comienza ¡Aupa, la Castrofol! regata. ¡Aupa, Castrofol! ¡Aupa, Castrofol! ¡Aupa! A traiñeira de Castrofol e aquí chegan en primeira posición ¡Vamos, Castrofol! os asturianos de Castrofol ao Río do Eo. Primeira posición na segunda tanda. Boa mirada de Castrofol, chegan Champela e Vila de Cangas. Moi cerca. Parece que Vila de Cangas chega en terceira posición, Champela segunda, Vila Champela segunda, igualdade. Boa mirada de Champela. ¡Arriba, Castrofol! ¡Vamos, Vila! Vila de Cangas tamén, recordemos. ¡Arriba, Castrofol primeira, Castrofol! Champela segunda, Vila de Cangas terceira. Moi igualadas Vila de Cangas e Champela, máis distanciada Castrofol na primeira posición. ¡Vamos, Vila! Seguimos os tempos da segunda virada. En primeiro lugar, Mecos, Gonzaga. En terceiro lugar, el triple empate, Cesante, Rianxo e Chapela, 10-20. ¡Aupa, Ben Castrofol! Castrofol con moita ventaxa, boa regata que están a facer os asturianos. Outra das favoritas para todos os adestradores. Champela vai chegar ¡Arriba, a Castrofol! as primeiras plazas. Últimos metros, finaliza Castrofol, primera nesta segunda tanda. ¡Vamos, Vila! A piques de chegar Champela, que termina a regata e xa vemos chegar a Cangas, terceira posición nesta tanda. Finaliza a regata Cangas, con él acaba esta segunda tanda, con él acaba esta primeira regata da Liga B. Aguantando. Salida nula. Stop, stop, stop. Stop, tripulación, stop. Aguantando. Tripulación, la segunda manga, nos vamos acercando a línea de salida. Vila de Cangas, bolla 1, Castrofol, bolla 2, Chapela, bolla 3. Recoger a Rabita. había nadie.
posición, Riancho, Cesantes muy igualadas. Segunda virada para Mecos, a gran favorita por todos os adestradores. Moi boa pretemporada que está facendo Mecos. Segunda mirada, parece que vai seguir esta vez a Mecos. Cesantes e Riancho siguen moi igualadas. Empeza a virar Mecos. Que entramos antes que ellos, Bruno. Boa virada de Mecos, primeira posición. Cesantes e Rianxo moi igualadas. Veremos quen vira primeiro. Cesantes e Rianxo, segunda e terceira posición, moi igualadas. Cesantes e Rianxo comenzan a virar. Moi igualada nas viradas tamén. Igualadísimas. Veremos os tempos. Moi igualadas Cesantes e Rianxo. Salí. Agora chega Mera, máis descolgada. Liñeira de Mera, máis descolgada. Recordemos que levan moitos tempos en participar na Liga. Volven tras varios anos. E aí está, virando Mera. Moita forza veñen os de Mera. Primeira posición para Mecos, moi igualadas a segunda e terceira posición. Cesantes e Rianxo, cuarta posición para Mera, bastante distanciada. Unha regata na que fixeron moi ben a pesar de perder o primeiro mitad da regata. O adestrador amosábase contento, pero esa pérdida se notou nos últimos tramos. Vamos cos últimos metros desta primeira tanda. Vamos en cabeza con Mecos. Mecos primeira posición. Segunda posición para moi descolgada. Na primeira tanda chega Mera. Recordamos que esta regata non é puntuable, pero o favorito segue no seu papel. Mecos en primeira posición, últimos metros. Nadie lle vai arrebatar esta primeira posición. Nesta primeira tanda, Correixo. Na virada anterior. Que non sabemos que pode pasar aí hasta que non... Primeira posición para Mecos. Xa vemos chegar a San Pedro de Cesantes. Aí acaba a regata de San Pedro de Cesantes, últimos metros. Segunda posición para Cesantes. Últimos metros ahora para... Pero terá que conformarse ca terceira posición nesta primeira tanda. Últimos metros para Rianxo. Finaliza a regata Rianxo. Terceira posición nesta tanda. Veremos como acaba. ¡Vamos, Castrofón! Esta posición na primeira tanda. Xa temos chegando na segunda tanda. Temos en primeira posición os asturianos. Temos a Castropol en cabeza da